vamos a percorrer un tramo do Camiño Fisterra, do Camiño de Fisterra, vamos a percorrer e a pasar por un dos povos máis bonitos de España. Estamos dentro dunha categoría dos povos máis bonitos de España e vamos a cruzar unha ponte que moi recentemente foi declarada BIC, co cual estamos construindo un produto que en certa medida é o que queremos que sexa ou que queremos que plantexar en esta línea, pois o Xacobeo 21, apostando pola caridade, apostando polo propio de Galicia, polo que máis nos identifica en Galicia, a gastronomía, sin dúbida, xenerando efecto económico directo, pois nos nosos sectores productivos, xenerando emprego, xenerando riqueza, apostando tamén pola solidaridade, neste caso, coa colaboración e co protagonismo que ten Cáritas, e lanzando unha mensaxe ao mundo, de que Galicia é caridade, de que Galicia é Xacobeo, de que Galicia é un lugar hospitalario,